Segundo o INE, durante o seu goberno, señor Feijóo, o número de persoas que se quitaron a vida subiu un 22% ata chegar a 371 casos en 2014, 394 según o IMELGA. En 2007, o ano anterior ao comenzo da crisis, foron 304. Miguel Anxo García, psicólogo clínico do Hospital de Santiago, advirte que dúas investigacións realizadas neste ano establecen a relación directa entre o incremento do suicidio en Galiza e a crise económica. Os recortes en servicios públicos de protección social, de atención sanitaria e en políticas activas de emprego agravaron o efecto da crise sobre as persoas. A ONS se advertía en 2011 que a crise afectaría a saúde mental e chamou a reforzar eses servizos para amortecer o seu impacto e aconsellou tamén políticas orientadas ao alivio da carga de débeda das obras familias. O seu goberno, o señor Feijóo, non seguiu estas indicacións. Os datos demostran que a saúde mental empeorou e que o indicador de sufrimento social insoportable como é o suicidio mantén dende 2011 un incremento progresivo. É dicir, en Galiza o incremento no número de suicidios está directamente vinculado co aumento da desigualdade social, da precariedade laboral e do desemprego. Darei algúns datos, todos eles referidos a Galiza, que demostran esta afirmación. 591.826 persoas, que representan o 46,5% das persoas que presentaron a declaración da renda correspondente a 2014, declararon ingresos inferiores a 12.000 euros ao ano. Galiza é a cuarta comunidade cos custes laborais máis baixos. O 31% das 797.600 persoas asalariadas galegas perciben salarios inferiores ao salario mínimo. Segundo a EPA, Galiza gañou nun ano 21.700 ocupados, pero nunhas condicións salariais moito peores, polo que a Caixa da Seguridade Social gaña afiliación, pero perde recadación. A EPA desvela tamén que o 43% das persoas desempregadas leva máis de 2 anos en paro, cando en 2010 eran o 17,6. Hoxe, Galiza ten 106.000 empregados a xornada completa menos que en 2010, e 18.900 máis a tempo parcial. Segundo o Ministerio de Emprego, a Axencia Tributaria e o INE, o 50,9% das persoas desempregadas non cobrou en 2015 ningún tipo de prestación, é dicir, carecen de ingresos. O 73% das prestacións non chegan a 1.000 euros e o 54,7% das pensións son inferiores ao salario mínimo, mentres un de cada tres fogares galegos está sustentado por un pensionista. A tasa de risco de pobreza medrou 4 puntos nun ano ata chegar a 19,4 segundo INE. A crise dura máis do que a solidaridade das familias pode aguantar. As organizacións sociais falan da pobreza invisible, familias que viven cos avós ou persoas que non acoden aos servicios sociais por temor a perder a tutela dos fillos por carecer de medios de vida. Que accións implantou o seu goberno durante esta legislatura para reducir esa dramática situación? Gracias, señora Martínez. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señoría, o pasado ano, no mes de marzo, preguntábame vostede por este mesmo asunto. Voy a contestar en termos moi parecidos a un tema que é evidentemente o suficientemente serio e o suficientemente grave para que non andemos cambiando de opinión ano a ano. E voy a lembrar o que decía a Organización Mundial da Saúde o respecto de como se debe tratar o problema dos suicidios. Coincido plenamente coa Organización Mundial da Saúde o pensar que é un erro tratar un tema tan complexo con xeneralizacións. Vostede, o pasado ano, tomando datos de unha organización, o Movemento Galego de Saúde Mental, que falaba de datos que non eran oficiais, me interpelaba dicindo que en Galicia ocurriran 399 suicidios. Agora me interpela dicindo que o último ano foron 321. Vexo, señoría, que en función de o dato e a data da pregunta van cambiando os datos. Pero eu insisto no que o pasado ano dixe. Teño moitísimo respeto polas persoas que perderon un familiar deste xeito e, dende logo, un excelente valoración para os profesionais que traballan na saúde mental en Galicia.
Señoría, a Organización Mundial da Saúde cifra a media de suicidios no mundo por cada 100.000 habitantes unha ratio de 16 suicidios por 100.000. Dice a Organización Mundial da Saúde que o 90% das persoas que cometen suicidio atópanse en trastornos mentais. Depresión, abuso de sustancias, trastornos psicotópicos, trastornos de personalidade e trastornos de ansiedade. Evidentemente, tamén existen factores sociodemográficos e ambientais que influen no suicidio. E, por suposto, non vou a discutir que os problemas laborais e os problemas sociais influen no suicidio. Pero, efectivamente, a Organización Mundial da Saúde nos dá unha serie de recomendacións que supoño que vostede coñece. Por exemplo, que as estatísticas deben de interpretarse cuidadosa e correctamente. En segundo lugar, que deberán usarse fontes auténticas e fiables. Que os comentarios espontáneos deben de manexarse con extraordinario cuidado. Que as xeralizacións baseadas en cifras pequenas requiren de unha atención particular. Que a expresión tales como epidemia de suicidios ou lugar con maior taxa de suicidios no mundo deben de evitarse. E que debe poñerse resistencia a informar o comportamento suicida como unha resposta entendible aos cambios ou a degradación social ou cultural. Por lo que vexo, señoría, as recomendacións da Organización Mundial da Saúde nin na última pregunta, que nin nesta pregunta vostede lle dá un mínimo de valor. Mire, señoría, claro que hai estrategias. No Sistema Nacional de Saúde e nos SERGAS. No Sistema Nacional de Saúde a guía de práctica clínica que están seguindo todos os profesionais da saúde mental. E nos SERGAS, por exemplo, na Estrategia dos SERGAS 2020, lea vostede a liña estratégica número 3, que fala da elaboración dun plan estratégico de saúde mental 2017-2020. E aí hai unha liña específica para atención ao suicidio. Mire, señoría, creo que o tema que propón é demasiado serio como para tratalo coa lixeireza que vostede o trata. E falar de datos estadísticos alegremente e relacionalos co tema económico ou social, ¿vostede sabe a taxa de suicidios dos países máis desenvolvidos do mundo? Un Producto Interior Bruto e unha renta por persona moi superior a Galicia. ¿Por que intenta facer unha relación como a que vostede fai na súa pregunta? Mire, señoría, a sanidade pública galega funciona. E os servizos de saúde mental funcionan. E por iso lle digo, o maior esforzo e a maior solidaridade coas familias que padeceron un suicidio é a solidaridade e o esforzo dos profesionais, do goberno e do presidente da Xunta. Máis nada, moitas grazas. Gracias, señor presidente. Réplica, señora Martínez. Mire, señor Feijóo, foi a primeira pregunta que lle fixen como voceira do Grupo Mixto e quería que fora a última, porque é certo que un problema moi grande, é un problema tremendo. Non son eu quen o relaciona coa crise, foi a OMS e agora hai máis estudios que relacionan o aumento dos suicidios coa crise, porque vostede di que son trastornos mentais, pero non explica por que están en aumento, porque dende o ano 2007, que tiñamos 304, pasamos ao ano 2014 con 371 segundo INE e 394 según o IMELGA. Eso que vostede non explica. Si é un problema de trastorno mental, como vostede di, está claro que os servicios de saúde mental galegos deixan moito que desexear. Non teñen profesionais suficientes para facer a súa labor. Non poden facer funcións de prevención. Eu lle pregunto que fixo vostede nesta legislatura, vostede me remite un plan 2017-2020, é dicir, non fixo nada e o peor é que niega a maior, con unha hipocresía tremenda, falando da solidaridade coas familias que perderon ou coas persoas que perderon a xente do seu entorno por esta cuestión. E eu non falo de solidaridade, efectivamente hai que ser solidarios, pero sobre todo o que falo é de que non haxa máis familias que teñan que sufrir isto, que dende o goberno se poñan os medios para parar esta lacra. Eu non digo que teñamos a maior tasa de suicidios, digo que está un aumento alarmante e que miro que o goberno galego nin fixo nada, nin pensa facer porque niega a realidade. E negar a realidade nunca é a solución para os problemas. Vostede da outra vez, o ano pasado, cando me contestou, tivo ademais a desfachatez de facerse ofendido.
do sufrimento que esta pregunta lle xera ás persoas. Mentira. As mulleres sabemos, porque nos dixeron durante moitos anos, que a violencia doméstica quedaba na casa, que denunciar a violencia doméstica chamaba que os maltratadores maltrataran máis. Mentira. E isto ocurre o mismo cos suicidios. Mentira. Denunciar unha realidade que se está dando debido á pobreza, á miseria, ás condicións precarias que viven as persoas do noso povo, non é chamar o suicidio, é chamar ao goberno a que actúe, a un goberno indolente que mira para outro lado, que xoga coa vida das persoas, que rebaixe a impostos cando non se poden rebaixar impostos porque a xente está pasando fame, cando que hai que facer é repartir mellor a riqueza. Ese é o seu problema, señor Feijóo, que vostede goberna para o Partido Popular, non goberna para o povo galego. Nada máis. Gracias, señora Martínez.